Hola, señora, que anda a facer por aquí? Hola, eu son Maruja, vou andar, Que me mandou o médico. Tiño altos os triglicéridos e esas cousas. Vale, pídevos se queredes, que vamos dar unha voltiña. O máis importante para andar é levar un calzadiño cómodo. Por exemplo, eu levo así estas zapatilliñas de andar así pola casa, ben recollidiñas que che recollan ben o pé. Porque nunca sabes onde te van a invitar a un café. Entón, tú teste que presentar presentable. Ou vas a entrar na casa cos zapatos de esa charaleira. Zapatilliñas. É verdade, mira, eu sempre che vou moi preparada. Che queres bolsiñas así, recollidiñas que non me vexa. Entón, se nos encontramos así cas galiñas de veciña que puxeron un oviño, ou con as cenorias, xa escollemos. Xa escollemos e aproveitamos e nos plantamos nós. Vamos a ver se van pensar como só a broca. E vente que xa temos tempo. Bueno, entonces, o primordial é a ruta. Hai que ir primeiro á casa onde nos van a contar os contos. A casa de María José, a casa de Marilú e a casa de Ofelia. E xa co conto aprendido, vamos a contalo nós. Vamos á de Eugenio, vamos á de Eulalio e vamos á casa de Manolo de Concha. Bueno, Manolo xa non está, pero a casiña está aí. Vámonos que non chegamos. Vámonos que non chegamos. Ai, as moras. Vámonos. Bueno, non estou mal. Pois vamos recollernos, que xa... Xa moito hora. Bueno, máis importante de todo. Non se pode deixar de andar ningún solo día que me perdedes a rutina. Día que non se anda, conto que se perde, como o do Bella, o mismo. Bueno, deixos. Vou coller uns ovos á casa de ermitas. Non vai andarnos en tarola. Chao, Maruxa.